Andrea Arias, que tal? Boas tardes. Hola, boas tardes, que tal? Bueno, enhoraboa por esta primeira victoria. Houbo que esperar un pouquiño, pero imagino que satisfeitas, non? Con ese resultado. Sí, moitas gracias. Sí, moi contentas porque, bueno, estábamos desexando gañar por fin o primeiro partido eh, as rivais levan moitos anos xogando en primeira e nosotros, pues, nuestro primer ano. Bueno, comentaba eu antes, non? É a primeira vez que temos un equipo do Concello aí en esa categoría complicada, imagino, con equipos de moitísima calidade. Pois sí, fomos o primeiro equipo do Concello e despois o primeiro equipo na primeira os equipos en primeira, pois está claro, hai bastante bueno, pues uns pero bueno, vamos pues, decir, ben. Bueno, comentaba que esta vai a ser unha temporada complicada, imagino que vai a ser difícil, ademais, tendo en conta que haberá que viaxar por prácticamente toda Galicia, temos equipos de Ourense, de Santiago, bueno, semana tras semana, haberá que adicarlle unas cantas horas aos desplazamentos. Sí, bueno, nosotros que no, tamén é verdad que viaxamos hasta a Rúa, Bulla, por aí, pero bueno, é verdade que nunca habíamos tocado a zona de Pontevedra, Vigo, e isto sí que nos vai, bueno, é un sacrificio, pero nos queríamos xogar este ano en primeira, a Bueno, parece que temos algún problema con esta comunicación telefónica, a ver si é posible mellorar e a ver si é posible escoitar mellor a Andrea. Andrea, nos escoitas ben? sí, Bueno, parece que se nos corta un pouquiño, a ver se hai sorte, a ver se podes quizáis reubicarte un pouquiño mellor, a ver se podemos coller mellor cobertura. sí, a ver ahora. A ver ahora, vale, parece que bastante mellor. Bueno, dicía que desplazamentos por toda Galicia, pero que seguro esta vai a ser unha experiencia positiva, sobre todo de cara ao futuro. Sí, nosotros temos ganas de desplazarnos, aunque esto supoña un gran esforzo, pero temos moitas ganas de xocar contra equipos diferentes, de máis nivel, para mellorar, e, bueno, é unha experiencia. Objetivo, a permanencia, pensas que será posible? Sí, sin duda. Está nos costando empezar, pero ahora que xa parece que nos encamiñamos, sen duda, creo que permanencia temos casi asegurada se seguimos polo camiño que estamos indo ahora. Pois esperemos que así sexa. O seguinte partido, ademais, vai a ser en casa na Lavandeira, sobre todo con a vosa afición aí animando, que Sí, seguro que o fan semana tras semana. sí, sempre temos afición aí. Os nosos partidos en casa temos moito apoio, o noso campo é como un reducto nosos, case sempre, bueno, este ano non, pero case sempre no noso campo facemos moi bons partidos. Pois haberá que tentar que escapen os menos puntos posibles de Lavandeira e, se posible, sumar alguno que outro, como foi así esta fin de semana ali no campo Dani Mayo, pois mellor que mellor. Pois Andrea Arias, xogadora deste equipo feminino do Sporting Bulgo que milita este ano na primeira división galega, moitísimas gracias por atendernos. Nada, a vos. Un saúdo, ata logo. Gracias. Ata Venga, logo. hasta luego.